Adeus ás vacacións de verán. O Campeonato Xunta de Galicia de Rallys volve a actividade fallo como nas últimas tempadas cunha das decanas, o Rally de Ferrol, que este ano celebraba a súa 56 edición. Ninguén quería faltar a cita, por iso a inscripción era ampla de calidade, destacando entre os habituais a presenza dun Jorge Cajiao, que para a ocasión recibía por parte do seu equipo un agasallo moi desexado, a oportunidade de subirse ao Skoda Fabia Rally 2 que emprega Javi Pardo no Supercampeonato de España de Rallys. Tamén, como non, Joan Viñes e Jordi Mercader, que tampouco perdían a oportunidade de regresar da man de R Technology, o que xa é o seu segundo rally de casa. Na matinal do venres, os participantes que así solicitasen contaban coa oportunidade de disputar un shakedown previo á carreira, primeira toma de contacto con algunha que outra curva difícil de afrontar, pero que servía para quitarse as teas da araña de enriba, despois dunhas calorosas vacacións. Prato previo, antes dunha ceremonia de saída na avenida de Esteiro da cidade departamental e a que asistía numeroso público. Os equipos estaban preparados para afrontar un percorrido que, aínda que por zonas coñecidas, sufría importantes cambios nesta edición, como así nos lo describía un dos históricos nos rallies da nosa comunidade, Germán Castrillón. Creemos que é un rally diferente, un rally para que os pilotos se divirtan e un rally para que, teñan cousas novas para que tamén poidan crecer como pilotos e como equipo, non? O primeiro treito, ese ten poucos cambios, ao final solo no quilómetro e medio final sí que hai unha variación que eu creo que é bastante interesante e bonita para que, facer algo diferente. O segundo treito, que é o de Monfero, eso sí que prácticamente é todo novo, aunque hai algunhas zonas do treito que se percorren con algunha zona ao sentido contrario, ao sentido do que iba o treito do ano pasado, pero creo que é o tramo, para meu entender, un tramo dos máis espectaculares do rally, non? E despois pola tarde iniciamos o rally en Ferrol, que tamén lle temos un cambio importante, chegamos a 11 km 600, creo que ten zonas a ter en conta, moi especiais, porque ten zonas moi rápidas, zonas que despois pasamos a zonas moi lentas, e despois lle temos dúas chicanes que tamén é para baixar en alguna zona rápida a media, e remataríamos no treito de San Sadurniña Somozas, que exceptuando os 3-4 primeiros kilómetros tamén é prácticamente todo novo. Tres tramos na matinal ferrolá e 3 scratch para Víctor Senra e José Murado. Os do Hyundai World Rally Car non querían sustos, sabedores de que por detrás a guerra entre o Rally 2 ia ser máis que intensa, coa presenza de Cajiao e Javi Martínez. Derecha 5, 30 y 7. Con D7 sale y 8. O Vicente campeón do CER apenas necesitaba un tramo de adaptación antes de situarse ás costas de Senra na Seral, mentres Verdomás e Meira volvían manter o seu duelo particular no que o piloto de Vincios estaba a topar algún que outro problema de rendemento no seu Skoda. Con todo, a rotura dunha lamia ia condicionar a carreira de Cajiao. De golpe, caía ata a quinta praza. Verdomás forzaba aínda máis o ritmo e metía a terra polo medio con Meira. 12 segundos, que o ritmo que rodan estes dous equipos, semellaban difíciles de remontar de non ocorrer nada. Entre medias do trío de cabeza e de Jorge Cajiao metíase a andorrano Joan Viñes. Pablo Rey era sexto, esta vez os mandos deste Volkswagen Polo R5 que non estaba a render o esperado para o seu piloto. Darío Calviño lideraba a Top 10B e era o máis rápido a naseral que Antón Pérez.
Toñito López ou un Abel Pampillón que nesta ocasión saía probando novos reglaxes de altura e suspensión para o seu Mitsubishi. Anos despois do seu debut en rallies, Jorge Cajiao conseguía subirse a un coche da máxima categoría Rally 2. Un soño cumprido para o piloto de Narón que dará o salto ao Supercampeonato de España de Rallys en 2026. O día por fin chegou, como ben diste, non? Cheme deume a oportunidade de poder subirme a unha categoría superior, o mellor que hai, non? No rallies a día de hoxe. Estou moi contento, me faltan moitos quilómetros que rodar, pero bueno, o único obxectivo daqui deste rally de Ferrol é disfrutar desta oportunidade, deste premio que me fixo Chema. O digo sempre, eu empecé a correr cando, despois de traballar, a forrar moito, fixen o meu coche eu solo. Empezas, gústache, primeiro é para pasalo ben, despois sabes que faz vos tempos, despois a queres correr un pouco máis. Que me iba a decir a min, cando empezamos a correr, que iba a haber unha persona que me iba a comprar un coche novo de carreiras, que vale un pastizal para min, para que nós podamos correr e disfrutar, non? A día de hoxe, pois pasa o mismo. Xa máis nivel, máis gasto, a verdad que eu estou super agradecido porque ao final sei o que valen as cousas e creo que é algo moi importante, non, os valores. A verdad que eu estou moi agradecido con todo o que fixo por min hasta agora. É que non hai nada que se parezca dun coche a outro, non? O outro é unha silla eléctrica, un foguete sin varilla, e isto é un tren que vai polo raíl, non? O Alpine corre máis en reto, é a ventaxa que ten, pero a nivel paso por curva xa non ten nada que ver con isto. Xa mo decía o meu copiloto, ti non sabes o mérito que tes do rápido que vas con este coche co Alpine, cando probes un Rally 2 vas flipar. O primeiro, ter sempre soños, que é importante, facer todo paso a paso como é debido. O mismo aquí en Galicia, a iniciación Recalvi, que engañe a Junior e Canea General, pois corre o ano seguinte co Dacia en Galicia, despois se ganas co Dacia danche o premio para correr co Rally 5, co Clio na Copa, despois do Clio se quen a gañe pode salir a Clio do Nacional, o sea, al final é unha escaleira, creo que está moi ben formada, a ilusión e ganas é principalmente o que fai falla. Catro tramos máis pola tarde as pasadas a San Sadurniño e Ferrol, e unha carreira que na cabeza non sufría variacións. Un tras outro, Senra encadeaba scratch para facerse cunha nova vitoria que lle deixa a un resultado de conseguir o título desta tempada. E unha pelesa por detrás que enseguida cambiaba de nomes, porque a rotura dunha lambia tamén lle facía perder tempo a Dani Verdomás. De golpe, o coruñés deixábase toda a diferencia que tiña con Beira e perdía outro tanto máis. Para entón, o Descodas atopara a orixe da falta de rendemento do seu vehículo, polo que xa empezaron a recuperación que agora lle serviría para refrendar a segunda posición absoluta en Ferrol. Primeira dun supercampeonato R5 Rally 2 que con este resultado conseguía de novo o título nesta tempada. E ao final, hasta que a asistencia fixo un gran traballo, cambiou prácticamente de todo, hasta que deron era un sensor de presión de turbo, e no último bucle xa baixamos 7 no de Ferrol, case 6 no último, e bueno, a mágoa o pinchazo de Dani. Unha rotura dunha llanta innecesaria que nunca tal vin na miña vida hasta que me pasou a min hoxe, pois tirou un pouco
ao lastre todas as opcións que tiñamos e nada, intentei aguantar pola tarde, sabía que esa renta que tiñamos, a ventaxa que tiña Alberto de 14 segundos, que era absolutamente imposible de coller, porque sempre temos un ritmo moi igualado, o cal decidí tirar con cabeza e esperar un fallo. Ferrol, os tramos da mañán, sobre todo a Viña, son tramos dificilísimos, rotos, e nada, o trámite pasar, non cometer erros, non pinchar, o fixemos, e pola tarde disfrutar, así que fixemos pleno de scratch, contentos, disfrutando do rally, do coche e deste deporte. Cinco, 4, 3, 2, 1 y 4, 70, izquierda 7 fondos sobre ras, 70 frenos, derecha 5 tin, 80, pronto frenos de 8 menos, 50, izquierda 5, pasar, 80, ojo frenos de 5, tardetón. Por detrás do trío de cabeza e logo do tempo perdido na matinal, Cajiao e Javi Martínez volvían polos seus foros, marcando sempre o mellor crono tras o de Víctor Senra. Os poucos recortaban tempo cun Vinges que trataba de manter a cuarta posición, pero que unha penalización de 10 segundos por tocar unha das chicáns impedíallo. Cajiao subía así un posto na xeral. Os abandonos de Pablo Rey e de Darío Calviño por rotura de cambio permitían a Antón Pérez gañar posicións e terminar sexto. Sétimos e primeiros dúas rodas motrices, Toñito López e Santiago Gil volvían demostrar a súa rapidez non só nestes tramos. Ras por derecha, ojo frenos y 3 en portal 25. Ras reto tope 50 y 7 de 7 50. Y poco tarde de 6 posible 50. Ojos hacia frente. Os do Peugeot 106 levaban ademais a vitoria na Top 10C, secundado polos equipos da Challenge R2 Staroid. Sí, é verdad, é que aínda que conozco estaba moi complicado. A mañán, sobre todo, o tramo de Irixoa estaba rotísimo e era moi fácil cometer un error. Entonces, nada, tiramos da baza de intentar facer o rally pola mañá, que era o que onde iba a estar o rally, saleunos ben, sacamos boa renta e agora pola tarde xa máis tranquilos, administrando. Pois iso, que os pilotos da Challenge pechaban o podio da Top 10C. David Rivas levou a voz cantante durante a mañá entre os R2, cun Manuel Souto que non parecía estar en ritmo de cabeza tras a súa ausencia nos últimos rallies. Izquierda 3, quedar para derecha 7, 50. Ras en derecha 7, acaba frenando para desvío. Izquierda 2, abrir. 2, abrir, 100. Muy bien. Logo do mediodía, Souto e Raquel Rodríguez conseguían restablecer e dar volta á tortilla, asumindo o liderado superando a seus rivais ao final por apenas 7 segundos. Diego Félix remataba terceiro, aínda que xa máis dun minuto e 40 segundos ao líder. Atragantouse moitísimo a mañán. Esperaba que os tramos estuveran así, mal, pero non tanto, non pensei nin de que me adaptara tan mal, porque nesas condicións realmente pois, encontrome sempre cómodo, pero non daba collido o ritmo, non me encontraba cómodo co coche, desto cando intentas correr e non das, e ao final chegou a mediodía e reset, eran tramos de outra maneira, e xa disfruteino e puiden correr como Dios manda. Y 9 larga de 5, 50, de 9 corta tope, 60, pronto y 9 larga de 5, 40, frena mucho, pronto de 2 larga de 5, subimos 40, de 9 tope en ras, para ir 9 larga Na de Top 10. 10B, Abel Pampillón e José Laje sumaban aquí unha nova vitoria. Chegaban a Ferrol cun maior descoñecemento dos tramos, colocándose ás costas de Darío Calviño, Iago Gabeiras ou un Sergio Bello que regresaba nesta cita. Gabeiras por saída e Bello abandonaban antes de concluir a matinal e Calviño na asistencia de mediodía cando lideraba con comodidade nesta cova. Pampillón ascendía así ao liderado con algo máis de 50 segundos de vantaxe sobre os irmáns Iglesias, que arransados os seus problemas mecánicos empezaban a recortar tempo líder, aínda que a clasificación final non sufriu cambios.
Pampillón vencía, sumando un bo puñado de puntos que o sitúan líder provisional. Tras os irmáns Iglesias, terceiros en Ferrol remataban Vicente Cabarcos e José Luis López. Viñamos de outras carreiras, estábamos sempre doblando llantas, e dicíamos, isto non pode ser, nos vamos a arruinar a reparar llantas. Estábamos portugueses, onde mandamos furrándose. Empecimos a poñer o coche máis alto, quitarlle un pouco de caídas, e ao principio salíamos un pouco duros de setades de amortiguadores, e non me encontraba cómodo, fomos ablandando, topamos o punto, e ben, a verdad que ben, ahora íbamos cómodos con él, pero bueno, mirámonos aquí que viñamos a puntuar e non temos aquí moita experiencia nestes tramos, a verdad. Na Copa Pirelli AMF, mal día para os equipos de cabeza. Carlos Conde, o líder da mesma, abandonaba o primeiro de vez por avaría, mesmo camiño que seguirían Alexis Vieitez, Óscar López ou un Juan Carlos Pampillón, o que o seu motor lle dicía basta con cómodo de liderado. A 3 cilindros non lle quedaba outra que perder minutos e caer finalmente ata o terceiro posto. Así as cousas, Juan José Mato e Andrea Balayo aproveitaban unha oportunidade de ouro e un bo colchón de minutos para facerse coa vitoria. Héctor Pérez e Santiago Amarelo terminaban segundos. Bueno, a verdade é que salimos bastante ben, pertuamos un trompiño aí no primeiro tramo, optamos a ir máis a modiño, caultados, a ver se conseguirnos o terceiro puesto, pero ao final, circunstancias do rally, aquí estamos de primeiros. No volante FGA non houbo sorpresas, viñeron a sentenciar a Copa esta tempada e así o fixeron. Ángel Vizoso e Brais López son os novos campións, tamén da beca. Pretendían cambiar de plans e non acudir a Ferrol, finalmente fixérono e o título xa é seu. Roberto Suárez e Lorenzo Rivera foron respectivamente segundo e terceiro clasificados. Tuvemos un ano de moita fiabilidade, tamén botei moitas horas debaixo do coche que fixen eu todo, basicamente, con a axuda do meu primo, meu pai e meu tío, sobre todo. Xa non teño nin palabras, era increíble o primeiro ano que corro o volante, sin contar que corri un rally ano pasado sin estrellei o coche. O primeiro ano que corro ganalo con 5 victorias, é impresionante. 50, pronto izquierda 7 en contenedor, 50. Izquierda 8, 40, frenar, derecha 5, para. Tampouco houbo sorpresas no Criterium Recalvi, onde, unha vez máis, Adrián Regueira e Sergio Fernández fixéronse coa súa enésima vitoria, a que ademais lles deu o título en 2025. Richard Franco e Gabriel Rodríguez completaban o podio. Manuel Creo e Pablo Vargo vencían na beca, tendo en conta que Martín Varela non puido ser profeta na súa terra. Vino claro e salimos moi forte ao primeiro tramo para marcar xa un pouco as diferencias e logo intentamos conservar. Fixemos un trompo no segundo que medio nos lastrou un pouco, pero esa era a intención. E logo pola tarde pois intentar manter o ritmo, pero bueno, saliu ben. Polo demais, victorias no grupo 2 para Pablo Sánchez, Dani Castro e Sergio Martínez no 4, sendo ademais 13º da Seral. Juan Carlos Simaes no 5 e Antonio Amor e Marcos López no grupo 6, grupo no que Santiago Busto gañáballe por menos dun segundo a partida a Alberto Fraga no seu particular duelo de Ford Fiesta históricos. Títulos xa decididos, outros a piques de facelo. A tempada no Campeonato Xunta de Galicia de Rallys emboca a súa recta final. Aínda quedan 2 citas, tamén quedan moitos quilómetros cronometrados por diante.
Dúas citas nestas semanas para a montaña galega. Na estrada non houbo sorpresas e co retorno de Jacobo Senin, de novo quedaba claro desde o principio que ocuparía a primeira posición da xeral. O da Barqueta Nova impoñíase a Jorge Fernández, segundo clasificado. E a Jorge Pérez, terceiro e primeiro turismo co seu Porsche. Completaban as 5 primeiras posicións Óscar Cros, Jacar de Pisco Ventín, de novo no máis alto, e Abraham Vázquez. Entre os carrozados, podio para Manolo Senra, de volta ao Peugeot 306 Maxi. E Fran Casqueiro, co Volkswagen Golf TCR. A regularidade era cousa de Sito Cabral e José Manuel Quintas. En Taboadela, penúltima cita da tempada, repetíase o podio. Senin e Jorge Pérez volvían confirmar a súa supremacía na xeral en carrozados. O campeón en título impoñíase con máis de 12 segundos de vantaxe sobre un rápido e regular Jorge Fernández e a súa Gloria C8P. O Porsche do Vigués subía o terceiro chanzo de podio nesta subida, con Casqueiro e Jonathan Álvarez seguindo na clasificación de turismos. Miguel Ángel Rodríguez e Yelko Álvarez completaban o top 5. Beni Porto vencía en Carcross. Martín Villar repetía unha vez máis na Copa CM Montiño Terras del Antaño. Fernando Ferreiro e Antonio Martínez eran os mellor clasificados en regularidade. En canto ao Rally Sprint, Carracedo e Marcos Fernández volvían a subir todo máis alto do podio nunha proba deste campeonato. En concreto, os do Guete Turbo vencían no Val de Ramirás, nunha proba con moito calor e nada menos que 90 equipos participantes. Despois de 4 tramos, apenas 6 segundos separaron a este equipo do seguinte clasificado, o Peugeot 205 Proto de Darío Calviño e Óscar Souto. Abel Pampillón e José Laje completaban o podio. No top 5 entraban tamén Miguel Ángel Alonso e Leticia Álvarez, así como espectacular sierra de Javier Ramos Grille e Santi Nieto. En canto aos desafíos Cumo, Daniel e Silva Vicente vencían entre os dianteira, mentres que Javier Andrade e Xela Mariño facían o no apartado de traseira. Chegar, ver e vencer. Antes do seu descanso de verán, Alberto Meira e Abelino Martínez aínda acudían á chamada da organización do Rally Mix de Ribadumia para acudir co seu Skoda e gañar na clasificación absoluta da proba, ademais da categoría de turismos. Despois das 5 mangas disputadas, o equipo do Fabia Rally 2 mesmo superaba por 8 segundos a un Javier Ramilo Cobas que vivía unha proba con moitos altibaixos. E cando daba a vitoria prácticamente por perdida, destapábase cun gran crono na última manga, superando así a Sergio Fernández e a un Darío Calviño que se deixaba moito tempo nesta manga por avaría. Non quedaba máis que atacar e intentar facer o TC Plus para coller esos puntiños extras que dá o TC Plus. E, bueno, a nosa sorpresa foi que Darío rompeu e Sergio recortámoslle toda a distancia que lle tiñamos que nos levaba. Manuel Osorio e os irmáns Iglesias completaban o podio da clase B, mentres que Víctor Manuel Fernández facíase coa vitoria da Copa MRF por diante de Manuel Iglesias e Ismael Neira. Bueno, a verdad que foi un fin de semana bastante movidillo pola nosa parte, porque, bueno, algún contratiempo como todos os demais participantes, pero, bueno, cada un dolle a seu, non? Algún pinchazo, unha avería que tuve en pequena e conseguín chegar á meta e estamos aquí. Carlos Maquieira e José Manuel Angustia vencían na Copa Pirelli Dianteira. Fran Ávalo e Joel Souto no Trofeo Iniciación Escuderías. Longo período de descanso para o Campeonato Galego de Autocross, que non volverá a palestra ata finais do mes de setembro. De momento, a última proba disputada tivo lugar a finais de xullo en Santa Comba, e ali volvía a confirmarse que a clase 1 é terreo exclusivo dun David Varela que volvía a sumar participación por victoria.
O do Peugeot 306 superaba máis de 10 segundos a Eloi Castro e a Óscar Vázquez, segundo e terceiro clasificados. Nunha final de infarto, na que chegou a cruzar a liña de meta polos pelos, Daniel Castro lograba vencer na clase 2, só 2 segundos separaronlle de Martín Castro. Iván Fernández era terceiro clasificado. Ao final rompiume un palier a un trapecio e pasei de non acabar na última curva. Pero houve suerte, pasei a bandeira de milagre. Dobrete en Carcross para Juanjo Moll, o piloto de Life vencía nesta categoría así como na Copa MRF Senior. Joaquín Chamorro e Iván Moscoso chegaban a continuación nunha final pasada por auga. Pola súa banda, entre os junior, Joao Traila volvía a saborear os meles da vitoria nunha proba do galego, gañando a partida a Lolo Bermúdez e a Xaquín Corbal, piloto bolseiro pola Federación Galega de Automobilismo e gañador da Copa MRF Junior. Tripla cita no Campeonato Galego de Slalom nas últimas semanas. En Moeche, cuarta cita da tempada, Fran Pico repetía vitoria, sendo apenas un segundo máis rápido que o líder do certame, Iván Picallo. Terceiro finalizaba Borja Cotobaz, o Forescore MK2. Picallo e Cotobaz repetirían as mesmas posicións pouco despois no slalom de Sarria, onde Anxo Lariño conseguía vitoria por apenas 4 décimas de diferenza. Eva María Caride e Francisco Rodríguez levaban respectivamente os trofeos como mellor muller e mellor debutante. O intenso periplo do galego de slalom tiña o seu punto seguido en Rodeiro, onde Iván Picallo volvería ao máis alto da clasificación, novamente por diante do espectacular Borja Cotobaz. David Franco remataba terceiro na clasificación xeral desta proba. O top 5 completábano José Luis López e máis Francisco Rodríguez, unha vez máis, o mellor no apartado de debutantes. Nada menos que 109 equipos se deron cita no trazado coruñés de As Pontes para tomar parte na terceira cita da tempada do Campeonato Xunta de Galicia de karting. Todos eles desfrutaron dun excelente clima e dunhas condicións de pista que favoreceron carreiras de enorme nivel. Así, por categorías, Pablo Cardos, con 2 vitorias, foi o mellor dentro da clasificación rookie. Un chanzo por riba na modalidade mini, primeiro posto da clasificación xeral para Rafael Simó. Entre os debutantes da categoría mini Nobel, primeira posición tamén para Enzo Prada. Kevin Fernández, cunha xornada de domingo fantástica, foi o dominador da categoría junior. Na modalidade senior, primeiro posto para Saúl Vaz. E entre os KZ, primeira posición para Lino Collado. Deste xeito rematamos un novo Contra o Crono. A nosa seguinte parada terá lugar co Rally Comarca do Carballiño.